aquí. Sí, sí, foi moi diferente. Pois mira, non se acordamos, fíjate ben, para facer o pan, para poder comer un trozo de pan, sementábamolo no mes de finales de setembro, principios de outubro. Despois segábamolo no mes de julio. Julio. Sí. Entonces todo segaba mal. Unha fuz, non sabes? Que sí, unha fuz, en Portugal chaman unha fuz igual. Non me parece que non. Sí, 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 unha foice, unha... Sí, pero sí, está a falar daquele que faz assim. É, ou foice aqui ou foice no sul. Mas é unha foice, pero con ese que eles pronuncian. Entonces, sí, depois había catálogos. Catálogos, por xuntálos na terra. Depois había que agarrálo coa carvacas. Que non había tratores ainda, claro. Non había tratores, claro. Eu estou falando do que nos acordamos. Sí, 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 sí. Había que cargar os carros, vir. Entón, había que facer un montón, chamábamos unha meda. Moi ben feita, para que onde viñera a chover que non se mollase. Senón, ela iba todo o traballo. Despois, acordamos ainda dos homes cun espaus. Cinco dun lado e cinco do outro estendían aquilo, o que era o pan todo, a palla e o grau. Estendían así e despois con os paus, bum, todos a vez, bum, bum. Si, sacaban os pauses, sacaban unhas máquinas, paus. Pero antes era así, antes de ver a máquina. Estou te contando do principio do que nos acordamos. Sí, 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 sí. Sacaban os paus. Despois, cando vían que aquilo estaba batido, que soltaba o grau, iban as mulleres e collían a palla e sacaban aquela palla. Entón as mulleres tiñades outra parte do traballo. Claro, porque ese era máis fuerte, cos paus era máis fuerte. E entón nos pues, collíamos a palla con unhas... Chamaban había... vencellos, pero bueno, unhas cordas para pa atar. Vencellos era. Eran vencellos. Para amarrar. Para amarrar, sí. Entón, despois a lunga, indas, a que era mellor, que non estaba máis estropeada, utilizábase para botar aos techos das casas. Para os techos das casas. É verdade, algo nos falou Cesare onte tamén. Ah, ves, outra vez, non acordo, pero ainda vivo. Para os techos das casas. Sí. Despois chamábase colmar, porque non había tilla. Nos acordamos a... Eu acordo a fer unha fábrica aí que feía na tilla, entonces ainda hai alguna tilla de aquiles anos. Que non existía tilla por aquí, eh? Acordámonos que non existía máis que aquela. A palla que lle botaban para comer os techos. E chamabanlle colmar porque aquilo era o colmo. Aquel era o que sacaba a chuvia. Puñano para que non chovera. Non sabe. Iba todo así na escala. Entón aquel viña e non chovía na xente. Incluso era máis quente que a tilla. Era antes, non era que non chovía. E aquí mesmo se acorda. E en Portugal era na mesma, né? Sí, igual. Eu iba a Portugal. E todo era igual, o adianto que había aquí había en Portugal, sí, non mesmo? Nos cuervos cercanos, claro. Despois, o proceso do pan. Cando iso estaba mallado, o pan, o grau, xuntábase para un lado. E despois, entonces, limpábase. Limpábase, despois, se había unha máquina que lle daban, entonces, se lía o todo o que era sucio para fora, quedaba o pan, o grau limpio. O grau limpio. Pero despois ainda había aquilo moiro, o moinho. Os moinhos que había de agua. Pero así nos regatos ou así había moinho. Hai un por aquí, o pé da carretera, aquí se ve un... Aí, despois hai un máis de arriba. Aí, en Morgata había tres. Pero sí que no pueblo. Despois andaba, ao mellor, os días. Había que tiña un día. E as horas. E había que tiña horas. E cando se terminaba a agua, que non había agua, tiñamos que... De grau, cando había menos. A la onda junto a mil, era que as... que vio un hermuño, se leva e chamaban armados, tiñamos que ir de que alá, moera alá, porque alá... Con burros, cargados de os sacos. Porque alá concentrábase máis a agua, e ali, pois, os muños tiñan máis forza para moer que a agua. Porque aquí xa non chegaba agua. Entón, cando era máis inverno e tal... Non, entonces... A agua chegaba e moías aquí. Entón, moías aquí. E moías aquí. E aproveitábase para moer de inverno, e ves iba echando caro grau. Porque aquí era propiedade de alguén ou era dos veciños? Non, era dos veciños, máis ben dos veciños.
Cada un tiña o seu día, cada un tiña as súas horas para moer. Para moer, e non se pagaba nada. No, no. En Juntumil, no, no. En Juntumil había que... No, alá sí. Alá sí. Alá iba sí. Claro. Entonces, claro, se levabas. Claro, xa non era... Se levabas un saco que levara, chamaba oñe, 5 tegas, pecían 60 kilos, o meño sacaban che 3 kilos. En cada... En cada saco, sí, sí. Sacaban 3 kilos. Sí. E chamaban de alguma maneira iso, sí. O que che quitaban. Sí, maquía. Unha maquía. Unha maquía. Era sempre aquela proporción. Aquela proporción, sí. Sí. Bueno, fía que non mellor sacaba unha máis. Bueno, non importa, era así. A maquía. Despois viñeron, viñeron xa muiños a corriente. Llevaban allí molineras. Entonces, cuando era de bravo, mejor íbamos a moer a calvos, ¿eh? Y ainda hay que caminar. Sí, sí. Pero cos burros, que non había coches, nin tractores... Pero, eu estou che falando cada un de que a segundo mil, onde te estaba dicindo que íbamos moer, foi un co carro. Eu sabo que é o carro, verdad que non sabes que é un carro? Sí, sabes. Seguro que saben os dous. Un carro, sí. No, se é de Lisboa, non, pero tú se é de... No, aí veo os carros ainda en Portugal. Sí, existen, existen. Pois íbamos co carro, moera lá. Eu fui dúas veces. En vez de levar un saco nunha caballería, pois levábamos no carro máis. Capacas, salíamos carro con vacas. Sí, carro con vacas. Salíamos de aquí de noite e chamamos lá un día de día. Claro. Bueno, pasouse de todo. Moi ben. E dixo eu que ía moer e xa coa fariña feita, pa que usaban a farinha? Que facían a farinha? Ah, despois, facías o pan. Había que chamábamos unhas peneiras, lhe dicíamos. Ajá. Para... Peneirábase, porque saída o bo para o pan e o outro para os animales. O gordo para os animales. Sí. E o máis fino, para amasábano, entón facías o pan. E o máis gordo tiña, como lle chamaban a iso? Farelos. Farelos. Tanto tamén aí. Ese era para os animales. Sí. Entón, o máis fino, pois, facías o pan. E había o forno do pueblo, e cocía o mellor cada 20 días ou así. Exactamente, había que comer o pan de 20 días. Había que comer o pan. Non é como agora que comes por do día, pero antes... Ahora te creo vir todos os días, non xa non creo. Si, bueno, claro. De onde ven o panadeiro aquí? Ai, que ven tres ou cuatro panadeiros. Cada día ven o panadeiro. Ven o dous de Xinzo, venen de Pitós, hai que panadeiros aí. Ben de Baltar, de Baltar. Ben de Calvo, non, que agora sí, o panadeiro. De pan aí, están sonidos. Xa anos, sí, sí, xa anos, que sí. Que, por eso que o que nos cambiou a vida, que nos... Pois... Nos nacemos nunha época moi mala, pero o que vimos cambiar a vida, yo que cambiara. Oi, te cambiou en todo, mira. Claro. Antes non había os coches, non había... As televisións non había... Non acordamos mismo... carretera, e que non había carretera. Sí. Non había estrada, non? Sí. Estábamos falando do pan, eu quería preguntar máis sobre o pan. Vamos ver. Ah, o forno, é verdade, xa non me acordaba. O forno como funcionaba? Era tamén dos veciños todos? Era dos veciños todos. Sí, era a leña? Era a leña, pero de todos. E como se organizaban entón pa... O mellor cocían dos ou tres. Sí, bueno, pero despois iba... Tiñas que pedir vez para cocer. Bueno, uxe coces tú, non? E iba, fulano, oxe, mañá tú, pasado o outro, iban así, non sabes? Ibas pedindo vez para ir cocendo arroba. O terminaron. E iso era traballo tamén máis ben de mulleres que dos homens, o de facer o pan e... Home, o pan a muller, e entón o forno tamén podía ser a muller. Pero máis ben era home, para meter a leña ao forno, despois había que barrer con unha xesta, con algo, para que cada limpio, para meter o pan capá. E así. Entón, bueno, repartían, non? Claro. Unha cousa, outro facía outra. Sí, sí, sí. E como se facía o pan? Que fariñas usaban? Aquí era... Centeno. Sobre todo iso, non? Centeno, sí. E alfo de millo... Trigo non había. Millo, sí, sí, millo. Alfo de millo. Millo. Pero trigo non. Trigo non. Trigo non. Había o millo, pero en principio non. Millo e centeno. Millo e centeno.
Entón, como facían? Como... Pues había unhas arcas, unha masera, lle dicíamos. Entón, botabas a freña ali, pues, botabas a agua co sal, chamábamos o furmento. Agora é lavadura, pero antes era fermento. Pero era a mesma cousa, a lavadura que o fermento? Non é o mesmo, non é o mesmo. O fermento, tiñamos que deixar un trozo de masa da que faíamos nunha vasixa, non? E despois, antes de querer ir cocer o pan, había que renovar outro pouco así para que servira, para despois de botar a fariña e a agua para que servira para cando cocíamos. E despois tu me valía para todo o pueblo. Tú pedíasme a mí e eu pedíasme así, non sabes? Cando se feía así, pois ibas... Quedaba o fermento do pueblo. Dicíamos, préstame o fermento. O fermento para hacer a más. E así... Bueno, pero xa é aquela cousa blanca así que se corta e tal. Si, xa ten ben unhas pastillas, ben... Si, si, que... Pero antes era chamaban o fermento. Pregunto porque hai sitios que, bueno, como antes era fermento, agora a levadura siguen chamando fermento, ainda que seña distinto, sí. Como se usa para o mismo, sí. Siguen chamando fermento, no, pero non, aquí o fermento é aquel e a levadura é o que se usa agora. A levadura é o que se usa, claro, entonces, pois. Sí, sí. Entón, eso, facía, amasaban... Sí, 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 sí. Amasaban, mas pois tiña que estar reposando, pois, como mínimo 2 horas. Non sabes, feías a... Para que levedara, decíamos. E despois entonces é que cortabas os trozos de masa para hacer os pás, como os quixera, grandes, pequenos, como fora. Despois estaba un tempo ali, por forma. E se cocían varios, como sabían? Aí tiña xa unha señal. Ao pan. Unha señal. Unha puñalle unha cruz, outro puñalle outra. Eso, puñalle unha señal para que cuando iban ao forno. Así chiva. Entón, cada un sabía do que cal era o ser. Sí, sabía. Non había problema para eso. De todas formas, facían moitas cousas así entre todos. Sí, ¿no? Sí, sí, unha vida así. Había unha convivencia. Sí, había unha convivencia. Moi, moi, moi boa. Moi boa. Sí. Uxe, xa non existe eso. Ah, e outra cousa do pan. Que iso tamén a veces cambia dun sitio para outro. A parte de fora que é así máis dura, como é aquí o nome? Bueno, ahora é corteza, non? E antes era codia. A codia. Ah, e o de dentro? O miolo. Vale, vale. É porque tamén, se nos vamos falando así, pero hai algunhas palabriñas que nos interesa saber como se fala. Como se fala. Como comprendo. En cada sitio había unha forma de decirlo. Sí, señor. De aquí tamén, do lado de Turei e Juan, Codia, sí, Codia e Miolo. Exactamente. Hai moito, hai moito. Moi cercano, moita convivencia. Moita convivencia. Sí, sí. De feito, claro, eles, todos os da fronteira da raia conosco, saben o español como a nós. E nós o portugués, pois é igual. E mesmo me pregunta como se chaman case as cousas todas portuguesas, case lle digo, porque non, todas, pero... Parte de las das cosas que vos bueno, porque somos cercanos e había moita convivencia, claro. Unha máis e outro menos, pero sabías que... Xa de principio, o que se fala dun lado e outro, xa é bastante parecido. Sí. E despois, claro, imagino que di usted, sabendo aquelas palabriñas, porque hai algunhas palabriñas que son distintas. Sí, sí, bueno, sí. Pero bueno, sabendo aquelas 4 palabriñas e tal... Pero, claro, para ti xa che parece, pero para non... Sí, bueno, para xa non, xa non. É a mesma cousa. Sí, claro, para mí é un mundo, para mí é un mundo diferente. Claro, eu son do mar, eu son da de arriba, xa é outra cousa, é outra cousa. Claro. É bonito tamén. Sí, sí. Que seña diferente. Nós imos ás feiras.